Que tal? Benvidos a vindeira semana. O alcalde vai estar en Madrid na Feira Internacional de Turismo Fitur e alí, segundo dixo esta mañá, vai manter diversas reunións con compañías aéreas. Agustín Hernández deixou claro que aposta polas conexións internacionais en Lavacolla, mentres os voos nacionais se reparten entre Alvedro e Peinador. Un dos temas tratados no último foro de directores de hotel celebrado en Santiago centrouse nos enlaces que o aeroporto compostelán ten con cidades importantes como Madrid ou Barcelona. Entón criticouse a escaseza de voos a estes puntos de España. O alcalde apuntou hoxe que a aposta do goberno local son as conexións internacionais dende Lavacolla, fiándose, dixo, dun estudo realizado con expertos no sector. Así, Agustín Hernández cree que é positivo coordinarse coas outras terminais galegas, de maneira que Alvedro e Peinador acollan voos nacionais. Que tivo a súa constatación nun documento de coordinación dos nosos aeroportos e que reflicte claramente que o aeroporto de Galicia Central e o aeroporto principal a efectos de voos internacionais é o aeroporto de Lavacolla e, polo tanto, o Concello asume esa estrategia e apostamos claramente polo incremento das conexións internacionais, como reflicte tamén o dato de que no 2011 tiñamos 6 conexións internacionais, no ano 2015 imos ter 18. O alcalde terá unha gran oportunidade a semana que ven para seguir encamiñando a política aeroportuaria e que Agustín Hernández estará en Madrid na Feira Internacional de Turismo Fitur. Alí, dixo, ten previstas conversacións con diversas compañías como son Ryanair, EasyJet ou Turkish Airlines. Tamén falou o alcalde da paralización da revisión do plan especial do casco histórico despois da presentación dun recurso por parte do PSOE. Para Agustín Hernández, os socialistas non deixan que avance ningún proxecto na cidade. Estamos á espera da decisión do tribunal. Nese caso, como a verdade é que noutros ámbitos deste Concello que está a demostrar o Partido Socialista, o principal grupo da oposición deste Concello, que o seu único obxectivo parece que paralizar a actividade normal do Concello. O portavoz da oposición, cando eu cheguei ao Concello, ofertoume dúas posibilidades de acordos polo ben da cidade. Unha foi a estación intermodal, outra foi o plan especial. Valoren vostedes o que aconteceu na estación intermodal e o que aconteceu no plan especial. Eu, persoalmente, si tivera ofertado a alguna persoa ou algún compañeiro de corporación a posibilidade de atopar algún tipo de consenso, si nese proceso evolutivo de calquera persoa cambio de opinión, home, o lóxico é, cando menos, informar e logo despois tomar a decisión que se queira. Por certo que Agustín Hernández tamén daba esta mañá conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno. Así, entre outros asuntos, aprobouse a restauración do río Sarela no tramo comprendido entre o Romaño e Galeras. A Xunta de Goberno aprobou o proxecto da segunda fase de restauración do tramo do río Sarela comprendido entre o Romaño e Galeras no contorno do antigo curtidoiro de Pontepedriña de Arriba, no Avío. Os traballos consistirán en limpar, recuperar e sanear a zona deste antigo curtidoiro que se está a condicionar para acoller o Centro Nacional de Formación en materia de rehabilitación. Segundo explicou o alcalde, o goberno local quere poñer en valor o patrimonio fluvial de Santiago. Para a actuación destínanse máis de 32.000 euros e o prazo de execución é de 59 días. Por outro lado, tamén se lle deu luz verde á construción dun almacén para a Asociación de Veciños de Angrois cun orzamento de máis de 50.000 euros. A Xunta de Goberno acordou, ademais, iniciar o procedemento de expropiación dunha parcela propiedade do Adif na Pontepedriña para executar as obras do aparcadoiro disuasorio. Onte falábamos dos cambios previstos nese proxecto de humanización para a Rúa Carreira do Conde. Coñecíamos a postura ao respecto tanto do goberno como da oposición e hoxe falamos coa plataforma veciñal. Os membros da plataforma Carreira do Conde e o seu entorno non lles acaba de convencer a marcha atrás no proxecto de remodelación da rúa que anunciou o alcalde na última reunión que mantivo con veciños e comerciantes. Teresa Banet considera que máis aló de boas palabras, o goberno local debe paralizar os traballos e presentar un proxecto modificado. Este cambio que está dispuesto a dar el ayuntamiento pues ya son unos cambios importantes en el proyecto que hay que exigirle como garantía para los vecinos que hay que hacer un proyecto reformado. Mientras no se haga un proyecto reformado y ese proyecto lo vean los vecinos,
realmente las obras se deberían parar y no se deberían seguir. Y entonces habría que ver qué cantidad de proyecto reformado hay, porque lleva unas consecuencias posteriores de contrataciones, de presupuestos, de contratas y demás. Para os membros da plataforma é innegociable a escalinata que dá a Xeneral Pardiñas. Aseguran que a nivel urbanístico e práctico este elemento non se debería mover. Tampouco ven con bos ollos que se manteña a eliminación de prazas de aparcamento nin a peonalización da zona. O colectivo xa presentou onte unha solicitude no Concello para reunirse co alcalde e están á espera dunha resposta. Máis cousas, estabilidade é a palabra que mellor define o balance de actividades da área sanitaria de Santiago durante o 2014. Así, segundo os datos aportados polo xerente Luís Verde, destacan os 17 días de espera que teñen que agardar os pacientes máis graves. Aumentaron o número de intervencións e tamén o de consultas, sobre todo as non presenciais. Rematado 2014, o xerente da área sanitaria de Santiago fixo balance da actividade do ano pasado que dixo destaca pola estabilidade e a consolidación do modelo. Son uns datos que amosan estabilidade, consolidación do modelo, consolidación da actividade e moitas veces comparamos pois estes centros ou os hospitais con barcos, con buques, non? E diríamos que, bueno, pois que temos acadado un rumbo e unha velocidade de cruceiro pois estable, non? E o barco, bueno, pois parece que vai navegando pois dun xeito, digamos, estable e homogéneo. No que respecta á área de hospitalización, houbo 40.000 ingresos, algo menos que no 2013, cunha estancia media de 8 días. O rendemento cirúrxico situouse no 75% con case 20.000 intervencións. A lista de espera para operacións está en 6.600 persoas, unha cifra que se mantén case estable, ao igual que a demora situada en 69 días. O que salienta o xerente é a agarda para pacientes de prioridade 1, situada en 17 días. A demora media na nosa área sanitaria para un paciente de prioridade 1 que os clínicos clasifican como de prioridade 1 é de 17 días. O obxectivo a acadar é que estén por debaixo dos 30 días e, como vedes, bueno, pois o acadamos pois ampliamente, non? Sitúase en 17,3 días. Aqueles pacientes que os clínicos clasifican en prioridade 2 e que temos o obxectivo de atender menos de 60 días, pois a demora sitúase en 52 días. En canto a consultas, fixéronse menos presenciais, pero as consultas subiron ata as 10.000. A demora para a primeira consulta está en 37 días, algo menos que no 2013, pero a lista aumentou en 1.800 persoas. Nas urxencias do Chus atendéronse 140.000 casos, unha cifra semellante á do ano anterior. Preguntado polos colapsos de días pasados, Verde asegura que o Hospital Clínico demostrou a súa capacidade de reacción. Yo, si tuviese que hacer una valoración de lo que ha pasado estos días, diría que ha habido una muestra de lo que son nuestros servicios sanitarios, ¿no? Nuestros hospitales y nuestros centros de salud, que tienen una organización que permite una elasticidad, ¿no? que permite una capacidad de adaptación pues, a situaciones puntuales como las que se pueden producir, que es que si habitualmente pues recibes 350 pacientes en la puerta de urgencias del hospital, pues que esos 350, 360 se conviertan algunos días hasta 500, ¿no? Unha das áreas nas que van traballar neste 2015 é a das probas diagnósticas que, asegura Verde, aumentan cada vez máis. Só en radioloxía se realizaron 274.000 probas. E todo isto mentres o BNG deu a coñecer unha moción que vai presentar para restaurar a figura de Rosalía de Castro e que hai 3 anos o Concello fixaba o 24 de febreiro como o día para conmemorar a escritora, pero non se chegou a celebrar ningún acto de homenaxe. O BNG quere restaurar a figura de Rosalía de Castro despois de que o Concello declarara hai 3 anos o 24 de febreiro como Día de Rosalía. Os nacionalistas, que foron os que promoveron a iniciativa no seu momento, entenden que hai que organizar actos de homenaxe para que esa conmemoración non quede en papel mollado. O que pasa desde o noso punto de vista é que esa declaración non comportou ningunha actuación a maiores, é dicir, quedou en papel mollado na medida en que nos entendíamos que declarar como corporación o día 24 de febreiro como Día de Rosalía, pois levaba consigo
que todos os 24 de febreiro se celebrasen algún tipo de actividades ou no entorno desa semana, algún tipo de actividades, de actuacións por parte do Concello de Santiago de Compostela para poñer en valor a figura de Rosalía. Esta conmemoración de Rafa Vilar ten moito que ver ca situación da lingua e que explica o concelleiro do Bloque os datos sobre o uso do galego poñen de manifesto a necesidade de elaborar políticas activas que fagan revitalizar o noso idioma. O edil nacionalista mosouse convencido de que o PP fixo moito dano á lingua e pídelles unha reflexión. O adestrador da SD Compostela confirmou esta mañá a saída do equipo de Iván Molla por iniciativa do xogador e tamén a cesión por parte do Celta B de Fernán, un sub-23. Así que con estas novidades viaxa o equipo a Guijuelo. Moi importante gañar este partido despois das derrotas contra Burgos e contra a Cultural Leonesa. El arranque de la semana era levantarnos, ¿no? Porque, bueno, si empatizamos un poquito pues, con la afición, pues yo me imagino que, bueno, pues que esos fieles que tenemos, que es muy buena gente y es esa afición que nos quiere, pues el otro día tuvieron una decepción. Y esa misma decepción pues nos la llevamos nosotros. El mayor reto es que queremos ser nosotros mismos de nuevo en el campo, que queremos volver a ser ese equipo fiable, ese equipo que tenía una trayectoria buena. Tengo la ilusión y el objetivo y el compromiso seguro, además, de mis jugadores, que vamos a hacer buen partido en Guijuelo. Yo estoy convencido. Luego ya el fútbol dicta sentencia y el resultado sobre todo marca. Pero bueno, este equipo siempre se ha venido arriba. Y es constante en eso, es perseverante. Hay gente que quiere estar ahí y que ha venido a estar a este equipo para estar mirando hacia arriba. Iván Molla va a dejar el Compos. Hoy es su último entrenamiento y entonces, bueno, pues desde aquí lo único que puedo hacer es lo mismo que he dicho a los jugadores y lo he dicho delante de él, agradecerle su trabajo porque ha trabajado muchísimo, tanto en el entrenamiento como fuera del entrenamiento, por el equipo. Ha sido un jugador que igual no ha brillado, porque el entrenador, lógicamente, pues no ha dado tantas oportunidades. Vamos a traer una cesión del Celta, un chico que se llama Fernán, que bueno, pues que hoy firmará el contrato, porque bueno, el Celta está fichando otros jugadores, lógicamente, pues no le caben todos, y bueno, pues es un jugador que nosotros lo traemos porque, bueno, es muy joven, pero tiene ya experiencia de 2 años en Segunda B. Es un jugador que ha competido ya en Segunda B y que nos da polivalencia. Puede jugar en cualquiera de las posiciones de arriba, es rápido, tiene ese 1 contra 1, tiene esa capacidad de asociarse. E para a fin de semana, o pabillón da Pontepedriña vai acoller a 9ª edición do Open Compos de Esgrima. Participarán no torneo 150 persoas. Haberá 2 probas, o ranking galego de espada e o ranking nacional de veteranos. Segundo explicou Xosé Piñeiro, no ranking galego de espada todos os clubs de Galicia comparten competición cun importante grupo de tiradores do resto de España que tamén veñen disputar a proba nacional. Así haberá representación de clubs de Madrid, Asturias, Castela-A Mancha, Cataluña e Castela e León. A espada masculina é a modalidade que presenta unha inscripción máis numerosa, seguida da espada feminina e dos rapaces e rapazas menores de 17 anos que participan no ranking galego júnior. Entre todos sumarán preto de 120 espadistas. A competición arrancará o sábado ás 9:30 da mañá e a Concelleira de Deportes animou os composteláns a acudir a este torneo tan atractivo e diferente. E dos deportes imos a nosa axenda, onde sempre lles traemos algunhas propostas culturais para o seu tempo de lecer.
Imos ver como teremos o tempo nesta fin de semana, unha información recollida de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá en Galicia agárdanse ceos anubrados con posibilidade de orballos no norte da comunidade e ceos con máis claros canto máis ao sur. Haberá bancos de néboa en zonas do interior e as temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará de compoñente norte frouxo. O domingo teremos bancos de néboa matinais en comarcas do interior, dando paso a ceos anubrados no litoral norte e no resto os ceos presentarán nubes de tipo alto. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas seguirán sen cambios e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O luns unha fronte achegarase polo norte deixando un día de ceos moi anubrados ou cubertos con algunhas chuvias febles no litoral pola noite. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos soprarán do noroeste, en xeral frouxos. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados, aínda que abrirá algún claro pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 7 e os 12 graus e os ventos soprarán de compoñente norte. O domingo teremos ceos con nubes e claros. As temperaturas non sufrirán cambios significativos. Os ventos soprarán do nordés con carácter feble. No luns agárdanse ceos anubrados durante toda a xornada. As temperaturas seguirán nos mesmos valores e o vento estará en calma. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Rematamos aquí por hoxe este informativo. Xa saben que o luns voltamos cas novas, onde lles daremos conta de toda a información de Santiago. Graciñas por atendernos e ata luns.